que efectos pode ter a aplicación de políticas comuns sobre territorios que teñen realidades moi diferentes. É dicir, eu creo que a ningunha das que estamos aquí se nos escapa que cando falamos da Unión Europea estamos falando dun territorio que ten enormes contrastes, diferencias que van desde o nivel económico, ao nivel social, ao nivel incluso cultural. De acordo, estamos falando dun espacio no que viven case 500 millóns de persoas e que abarca 28 países diferentes. Entón, é obvio que estamos a falar de realidades contrastadas, moi contrastadas, sobre as que se aplican políticas que en principio son comuns e ademais as que se suman políticas nacionais que son diferenciadas. Entón, o que é obvio é que este tema é suficientemente amplio como para que o ano que ven o metades como fío conductor das xornadas. En que sentido? Pois porque poderíamos falar sobre como sería moi interesante que establecer unha reflexión sobre como as políticas comuns teñen efectos diferentes en función dos distintos sectores productivos que conforman, por exemplo, a economía galega. Eu, obviamente, en 30 minutos non podo, nin teño coñecementos suficientes como para dar unha visión global de todo isto. Eu me vou a centrar nunha política concreta que é a máis próxima ao meu ámbito de traballo, que é a política agraria común, e que non é unha política residual, sino que a que, vos vou a dar cifras de seguido, a que absorbe a maior parte dos fondos da Unión Europea. Ben, entón, o que tratarei de explicarvos é como a política agraria común, unha política que nos seus inicios non incluía criterios territoriais, vai a ter efectos completamente diferentes nas distintas rexións que compoñen Europa. Empezo entón con este cuadro de aquí, que non é máis que un cuadro financiero que reflicte o que van a ser o marco financiero plurianual para o período que encetamos agora, que sería o 2014-2020. Na Unión Europea se fan planificacións a 6 ou 7 anos, e entón o que reflicte o teito de gasto que vamos a ter para este período. Entón, aí hai dúas cousas nas que me interesa que reparedes. Primeiro, o porcentaxe que supón o gasto público europeo en función, en este caso se está expresado en renta nacional bruta, é dicir, o 1%. Isto é para que nos situemos. Estamos falando dun orzamento extraordinariamente exiguo e que, ademais, pensade o que significa o gasto público en termos de PIB en calquer país da Unión Europea, incluído España, a pesar de ser dos máis baixos. E, ademais, este cuadro financiero ten outra novedade. Enfrentamos por primeira vez desde que se constituíu o que en tempos era a Comunidade Económica Europea con un orzamento que se reduce con respecto aos períodos pasados. De acordo? Na terceira columna tedes a comparativa deste marco financiero plurianual co do período pasado, e entón podedes ver que está feito en euros constantes de 2011, que hai unha reducción sustancial. Entón, iso é o primeiro elemento que quería destacar, que estamos falando dun volumen de gasto público relativamente reducido en termos de PIB. Vale. O segundo elemento é que se colléramos un grupo de persoas ao azar e lle preguntáramos, na súa opinión, cal é a política máis relevante en termos de fondos da Unión Europea, pois seguramente, eu creo que a maior parte da xente pensaría que é a política de cohesión, é dicir, aquela que busca un desenvolvemento armonizado entre as distintas rexións de Europa. Bueno, isto é unha percepción falsa. Podedes ver aí nese cuadro a política de cohesión sería o que aparece como rúbrica 1B, e é unha cuantía importante, 325.000 millóns de euros, pero é máis ou menos o 35% do gasto total, do teito de gasto total, pero é unha cuantía inferior á rúbrica 2, que a política, basicamente, é a política agraria común. Hai algunha outra cousa. É dicir, que aínda, a día de hoxe, a pesar dos sucesivos recortes que ten sufrido esta política, absorbe o 41% do gasto. De acordo? É dicir, insisto, non estamos ante unha política que é secundaria, sino que estamos ante a política, a primeira política común, a partir da cual se foi construindo os restos dos aspectos que hoxe integran a Unión Europea e que a día de hoxe sigue sendo a máis relevante en termos de fondos. Ben, eu empezaba a miña exposición apuntando que Europa é un territorio diverso. Bueno, pois eu supoño que tampouco vou ter que facer un gran esforzo para convencervos a vos desto, pero sí que quero ilustralo con algúns datos. O primeiro cuadro que temos aí é o PIB per cápita, vale? Entón aí podedes ver, non sei se
Claro. Bueno, pois intento volo relatar eu, se mo permite a miña presbicia. Vale, entón, basicamente o que poderíades ver aí é que en termos de PIB per cápita hai, e vou facer un símil futbolístico, hai unha primeira, unha segunda e unha terceira división. É dicir, a segunda, aí aparecería, non vos dá para ver, pero o terceiro número que aparece no eixo horizontal sería 100, que se correspondería coa media comunitaria, e entón a partir de aí podedes ver como hai unha serie de países que están situados moi por riba desa media comunitaria. Cales son esos países? Pois nada novo sobre isto. Bélxica, Dinamarca, Alemania, Irlanda, Francia, Luxemburgo, por suposto, Holanda, Austria, Finlandia, Suecia e o Reino Unido. É dicir, países que están moi por riba en canto á renta do resto dos países. Despois temos a segunda división que poderíamos, bueno, España, Portugal ou incluso Grecia, e por último, a maior parte dos países que se integraron a partir do 2006 e que son países do centro e este de Europa. É dicir, estamos falando de diferencias de renta abismais, vale? Para fixarvos esa idea de que estamos falando dun territorio moi diverso no económico. Pero as diferencias de renta non únicamente se refiren, lóxicamente, a cuestión económica ou a economía no seu conxunto, sino que tamén no medio rural, é dicir, o protagonista desta política da que vos vou a falar, as diferencias son moi relevantes. É dicir, a veces utilizamos o termo medio rural europeo como se estuviéramos falando de rexións ou dun espacio que partilla moitas características común. E isto tampouco é certo. Mirad, nese mapa que tedes aí, eso se refire ao peso que ten o valor acrescentado bruto agrario sobre o PIB, expresado en porcentaxe. Entón, aí hai dúas cousas nas que quero que reparedes. Non vos dá para ver as cifras, pero o peso que o sector agrario no seu conxunto ten en Europa é reducido. É dicir, hai moi poucos países donde a achega que fai o sector agrario a economía supere o 2%. De acordo? É dicir, iso é un primeiro elemento. E diredes vos, caramba, como é posible que un sector que a priori ten pouco peso dentro do conxunto económico absorba unha cantidade de gastos tan importantes? Ese é o obxecto da política máis importante que temos na Unión Europea. Bueno, pois isto se explica polo propio proceso de construción europea. É dicir, a salida da Segunda Guerra Mundial, unha situación de mercados nos que non tiñamos autosuficiencia, e entón se considerou prioritario garantir esa suficiencia nos mercados, ese abastecemento nos mercados europeos, e iso facelo compatible coa existencia dun número relativamente elevado de agricultores que tuveran un nivel de renta, digamos que asumible ou adecuado. Vale? Despois volverei sobre esta cuestión. Isto non nos diferencia de ningún outro espacio económico, polo menos no mundo desenvolvido. É dicir, é unha condición, se queredes desto falamos no debate, pero o propio proceso de desenvolvemento económico leva a unha pérdida de peso do sector agrario na economía. Non ten nada de relevante. Estamos situados nos mesmos parámetros que pode estar Estados Unidos ou calquera outra área desenvolvida. Vale. O segundo elemento é que incluso usando este parámetro podemos ver que o sector agrario, o peso que o sector agrario ten nas economías das distintos espacios que compoñen a Unión Europea é moi diferente. Vale? Sin pasar a falar xa de situacións como poden ter en Rumanía ou Bulgaria, onde aínda continúa sendo unha porcentaxe moi importante da chega en termos de renta, non ten nada que ver a situación de, por exemplo, o Reino Unido ou a Austria ou Suecia, onde a chega que fai está por debaixo do 0,5% do PIB, a situacións como a que teñen o Estado español ou como a que ten Franza, que se sitúa en torno ao 1,8%, 2%. De acordo? Entón, en termos de importancia económica do sector, estamos falando de realidades contrastadas. Pero, isto se pode ver tamén as diferencias en termos de emprego. Bueno, me parece que non sodes capaces de percibir nada, non? Bueno, é dicir, o que intentaba con ese gráfico era, digamos que, ter unha idea visual da importancia en termos de emprego que ten este sector. Entón temos países como, por exemplo, Bélxica ou o Reino Unido, onde
A importancia é do 1,2% da poboación activa agraria, é dicir, unha cousa realmente pequeniña, a países, insisto, non vou poñer exemplos dos que maior peso teñen, como por exemplo Rumanía, que supera o 20%, pero é que a poboación ocupada en Holanda multiplica por 2,3 a importancia que este mismo grupo de traballadores teñen en Bélxica ou no Reino Unido. Se estamos falando de países como o Estado español, teríamos que multiplicalo por 4,4. É dicir, moitas diferencias en termos de achega económica, pero tamén moitas diferencias en canto á importancia que este sector ten no emprego. E obviamente iso vai a definir nas posicións negociadoras a posición que ocupa cada un destes países frente, cada vez que hai que negociar un novo marco de gastos, frente á política agraria común. Ben, entón, a agricultura é un sector, a importancia da agricultura varía moito en función da rexión que estemos de Europa en canto á súa importancia en termos de renta e emprego. Pero a agricultura europea é algo homoxéneo? Pois nada máis lonxe da realidade. Quer dizer, máis aló das diferencias obvias por cuestións climáticas e aptitude productiva, as diferencias entre as explotacións que compoñen o sector agrario europeo en termos territoriais son enormes. E aí vos puxen algúns datos que vos permiten visualizar isto. Este primeiro cuadro vos ofrece unha idea do tamaño das explotacións medido en termos territoriais, é dicir, o tamaño das explotacións, a superficie agraria da que dispoñen en media as explotacións dos distintos países. Entón, podedes ver como a situación en canto ao tamaño das explotacións de Francia, que non é onde están as explotacións máis grandes, con 53,9 hectáreas, é ben diferente da do Reino Unido, con 90 hectáreas, unha explotación en media, estou falando de superficie agraria útil, e non digamos nada do Estado español, bastante inferior, nunha media de 24 hectáreas por explotación. O Portugal, que o temos aquí ao ladiño, 12 hectáreas por explotación. É dicir, estamos falando de explotacións con tamaños ben contrastados. Claro que a dimensión dunha explotación non ven únicamente pola superficie que dispós, depende tamén digamos, o volumen de produción tamén pode ser unha forma interesante de medir estas diferencias. Eso podedes ver en este cuadro. No que serían as barras azuis, incide en dar unha imaxen, a mesma imaxen que no cuadro anterior. Aí podedes ver que porcentaxe de explotacións con máis de 20 hectáreas, situando 20 hectáreas como un umbral que podría superar, isto varía moito en función do sector, o que sería unha explotación profesional. En Alemania, máis do 50%, un poquinho máis do 50% das explotacións teñen máis de 20 hectáreas. En Francia tamén, o 50 e algo por cento. En Dinamarca, aínda máis. No Reino Unido, aínda máis. Pero fixadevos, collín 3 países dos que non teñen unha dimensión tan elevada das explotacións. No caso español, solamente apenas un poquinho por debaixo do 20% das explotacións teñen máis de 20 hectáreas. No caso de Portugal, é que superan escasamente o 10%. No caso de Rumanía, o 0,3% das explotacións teñen máis de 20 hectáreas. En termos productivos, pois exactamente o mesmo cuadro. En ese serían as barras de color verde e aí podíades ver as explotacións, a porcentaxe de explotacións que xeneran máis de 50.000 euros de produción estándar, que sería algo así como valor acrescentado bruto. Pois fixadevos as enormes diferencias que hai entre o case 50% de Alemania ou de Francia e a situación que ten o Estado español, onde estas explotacións superan, pois estarán en torno ao 15%, e igual en Portugal e en Rumenia. Que pasa en Galiza? Pois, quero dicir, a pouco que conozcades un pouco o sector agrario galego, xa vos dades conta de que nos estamos aproximando bastante máis á situación, pois, por exemplo, as cifras que arroxan as medias portuguesas que desde logo as de ningún outro dos países centrais. Pois a SAO, superficie agraria útil por explotación media, estos son datos do censo de 2009, é de 8,2 hectáreas. Vale. A porcentaxe de explotacións que teñen máis de 20 hectáreas é do 10,6%. En termos de volumes de produción, pois a situación aínda, digamos que é máis preocupante, porque as explotacións que teñen menos de 4 UDES, é dicir, que xenerarían unha renta de 4.800 euros anuais, son o 50%. Políticas comuns. É
entendedes cal é a argumentación que quero decir? A mesma política se está aplicando sobre realidades que son productivas que son completamente diferentes. Obviamente non poden dar os mesmos resultados. E iso é o que intentarei demostrarvos agora. Bueno, entón, agora xa temos ese cuadro de Europa como un espacio diverso e con realidades productivas no sector agrario moi diferentes. Vamos a falar agora da PAC, vale? Entón, intentarei, dun xeito moi simple, despois se queredes volo aclaro na exposición, explicarvos un poquinho que é toda a PAC e como foi evolucionando. Entón, cando falamos de política agraria común, falamos de dous períodos, o que se coñece como PAC clásica, que ven durando hasta mediados dos 80, que é o que podemos chamar a época das vacas gordas, cando había diñeiro, mecanismos de intervención prácticamente ilimitados e había unha política moi xenerosa en canto a sostenimento de precios, e a época dos recortes, que empezou en 1985, vale? Mais ou menos, non? Entón, cal era o obxectivo declarado da PAC? O que vos comentaba antes. Para entender por que a PAC ten a forma que ten actualmente, que tivo ao longo deste período, temos que pensar que é unha continuación das políticas nacionais, das políticas agrarias nacionais que se viñan aplicando en Alemania e en Francia. De acordo? Entón, basicamente, en que consistía durante este período a PAC? Partíamos dunha situación de que os europeos non eran capaces de producir aquilo que se comían, de acordo? Ou todo aquilo que se comían. O abastecemento dos mercados agrarios viña a estar situado en termos medios no 87%. Entón, que se puxo en marcha? Se puxo en marcha unha política de intervención, o sea, de sostenimento dos precios internos, de tal xeito que estaban elevados por riba do mercado mundial, para certos produtos, de acordo? Fundamentalmente para os produtos nos que había unha especialización por parte daqueles países que integraron o primeiro núcleo da Unión Europea. Eso por unha parte, é dicir, política de precios xenerosa, moi por riba do mercado mundial, e unha forte protección en fronteira, pero unha protección desigual. Unha alta protección para estes produtos e unha protección mínima ou inexistente para aqueles produtos que non entraban dentro do cuadro daquilo que producían estes países centrais. Vale. E total ausencia de políticas que buscaran un equilibrio territorial. De acordo? É dicir, a política de desenvolvemento rural non era minoritaria, despois o vades a ver aí nunha gráfica, era claramente minoritaria en termos de fondos. E, de feito, non hai nada parecido á política de desenvolvemento rural hasta ben entrados os anos 70 e con unhas características bastante especiais, que despois, se queredes, falamos deso. Ben, entón, que foi o que pasou durante este período? Bueno, pois que a PAC foi un exitazo. É dicir, os obxectivos se cumpliron. É dicir, pasamos dunha situación que podedes ver, eso reflite moi ben ese cuadro que está sendo proxectado, nunha situación na que non éramos capaces de abastecer o mercado con produción propia, a unha situación na que progresivamente os excedentes dos principais produtos agrarios se estaban convertindo nun problema estrutural. É dicir, tiñamos excedentes de produción de xeito reiterado ano tras ano. E os excedentes, que significan? Significan problemas, porque significan un forte incremento do gasto. De acordo? É dicir, se hai excedentes, temos que retirar produto dos mercados para que non caigan precios, entón, e exportalos con un precio subvencionado. Entón, eso implicaba que os orzamentos dedicados á agricultura se dispararan. O gasto agrario se incrementou de xeito moi importante. Ben, que consecuencias territoriais tivo entón este período, a PAC clásica? Bueno, pois basicamente este período de política agraria o que levou é acentuar algo que xa existía, esa dualidade entre a pequena e a grande explotación, vale, que xa existía en Europa, pero digamos que o vai acentuar dun xeito moi marcado. A través de que vía? A través da vía do sostenimento de precios. Vou intentar explicárvolo con un exemplo para que o entendades mellor. Imaginade un precio que é un precio máis ou menos real, que pode ser de finais dos 90. O leite, de acordo? Vou escoller isto porque tamén é un sector no que temos unha forte especialización productiva. Pois os precios internos da Unión Europea
imaginade que están situados en torno a 28 euros os 100 kilos, de acordo? Nese momento, cando os precios internos eran esos na Unión Europea, o precio mundial estaba en 18 euros os 100 kilos. Entón, vos dades conta que ese diferencial de precios, esos 10 euros de diferencial de precio entre o mercado mundial e o mercado interno, é, no fondo, un subsidio para os agricultores. É dicir, todos os agricultores e todas as agricultoras europeas se van a beneficiar, que producen leite, obviamente, se van a beneficiar dese sobreprecio. De acordo? É unha cantidade que é igual a 10 euros por cada 100 kilos que produzcan. Obviamente, isto é unha política común que beneficia a todos e a todas os gandeiros. Pero a quen beneficia máis? É dicir, se eu son unha gandeira que produce, pois poñamos o caso, 50.000 kilos de leite ano, o que estou obtendo gracias a ese sobreprecio é unha renta adicional de 5.000 euros. Non é? Pero que pasa se eu produzco 500.000 kilos ano? Que o que estou tendo é unha renta adicional de 50.000. Entendedes por que ven a acentuar esa dualidade pequena-grande explotación? Eso por un lado. Pero tamén acentúa as diferencias regionais. Por que? O comentaba antes, están distribuídas dun xeito homoxéneo entre todo o territorio europeo as explotacións en función do seu tamaño? Pois xa vimos que non. É dicir, este tipo de explotacións máis pequenas se concentran en determinadas rexións de Europa. Polo tanto, non solamente se van a beneficiar as explotacións máis grandes, que é obvio, sino que tamén se van a beneficiar aqueles territorios, van a poder aproveitar en mellor medida a política agraria común, aqueles territorios que iniciaran previamente o proceso de modernización agraria e que, polo tanto, teñen unhas explotacións con maior dimensión productiva. Iso é unha parte do problema. A segunda cal é? Que o apoio que se lle ofrece a todos os produtos non é o mismo. Vale? O apoio se centraba en unha serie de sectores, entre eles o lácteo, tamén parte dos cereais ou, por exemplo, o azúcar, pero había unha serie de produtos que non recibían apenas axudas. E entón, aquelas rexións que tuveran esa especialización productiva, é dicir, que non coincidiran coa especialización productiva do centro de Europa, van a quedar excluídas tamén desta política tan xenerosa en termos de fondos. Bueno, entón, política agraria común, no período clásico, unha política que non ten criterios territoriais, pero que, sin embargo, vai a ter un impacto territorial ben marcado. E chegan os 80, cos recortes. A ver se son capaz de explicarvos a través deste gráfico como foi evoluindo esta política. Bueno, neste gráfico empezamos en 1980, que máis ou menos é na década na que se empezan a facer recortes. Fixadevos, nos primeiros anos, basicamente, os colores que tedes na barra son a cor laranxa, bueno, a cor amarela e a cor vermella. A cor amarela se corresponden cos apoios ao mercado, é dicir, co gasto agrario que se fai para soster os precios internos. A cor vermella se corresponde coas axudas á exportación, é dicir, se eu retiro axuda produto para evitar que caigan os precios do mercado interno, vou a incurrir en unha serie de gastos de almacenaxe, etc., e despois vou a tratar de vender ese produto a un precio subvencionado, lóxicamente, co cual estarei incurrindo en gastos. Entón, basicamente, a maior parte dos fondos da Unión Europea se destinaban durante ese período a esos obxectivos. Despois, hai unha pequeniña franxa de cor lila que sería a política de desenvolvemento rural, é dicir, aquela que sí que ten en conta criterios regionais. E entón podedes ver que durante todo este período unha parte moi pequeniña do gasto. No ano 1992 acontece unha reforma moi importante, que é o que se chama a Reforma do 92, que vai a configurar o que se vai a convertir a política agraria común. E entón, progresivamente se van desmantelando todos os mecanismos que sostiñan precios e por que se sustitúen? Por axudas directas á renta aos agricultores. O que tedes aí de proxectado de cor azul, e tamén vedes que se vai aumentando progresivamente o que destinamos á política de desenvolvemento rural, que ainda sigue sendo unha parte moi minoritaria do gasto. Entón, durante un período importante, o que van é os agricultores se
reduce o sostenimento de precios e se compensa aos agricultores desa caída de precios cunha axuda á renta, é dicir, cunha cantidade que anualmente lle ingresan os agricultores e as agricultoras na súa conta bancaria, ligada aos volúmenes de produción. Isto é moi importante, de acordo? É dicir, van a cobrar máis cantidade de axuda en función dos volúmenes de produción que viñera producindo. No 2005-2006 se produce outro cambio, que o que, seguro que tedes oído falar, o desacouplamento das axudas. De tal xeito que ese pago único, que se vai a manter, non está vinculado àquilo que producen. Digamos que ten a súa orixe nos volúmenes de produción que viñan producindo durante os anos 80, pero digamos que un dereito de cobro histórico, de acordo? É dicir, reciben unha axuda á renta independentemente do produto que estén ahora mesmo dedicando á súa explotación. É dicir, que empezan os 80 e se reduce o apoio agrario, vale? Básicamente, a través de que mecanismos? A través de políticas de precios restrictivas, na medida en que nos cargamos o sistema de sostenimento de mercado, lóxicamente, os precios internos van a caer. Seguramente, a través da, ainda que non traballedes no sector, a través da prensa podedes ver que estuvo pasando nos últimos anos cos precios agrarios, de acordo? Ademais, cunha enorme inestabilidade. Bueno, pois esa situación veu para quedarse, non se vai a modificar. Non hai nada na nova reforma que garantice unha estabilidade de precios. Iso vai a continuar. E, ademais, se poñen en marcha, a partir dos anos 80, de mediados dos 80, outras políticas que tamén son moi coñecidas, que son as políticas de contingenciamento. É dicir, un dos exemplos da política de contingenciamento son as cuotas lácteas, vale? Que empezan a funcionar a partir do ano 1986. Que buscan todas estas políticas que teñen diferentes formas. Tratar de conxelar a produción, reducir esos excedentes. Entón, claro, se se poñen en marcha estas políticas, eso vai a traer consigo, lóxicamente, unha caída das rentas dos agricultores. É obvio. E iso tampouco non lo podíamos permitir. Por qué? Porque obviamente eso afectaría as explotacións de áreas como a nosa, como Galiza, pero tamén aos daneses e tamén aos alemáns e tamén aos franceses, que se veñen beneficiando desta política de precios altos. Entón, se fai esa outra arquitectura que vos explicaba fai un momentiño das axudas directas á renta, que compensan en parte esa pérdida do rendemento que van a ter pola caída de precios. É dicir, se eu, esa explotación de 500.000 litros, de 500.000 litros de leite que cobraba 50.000 euros, tiña un ingreso adicional de 50.000 euros debido ao sostenimento de precios, vai a pasar a cobrar en axudas directas non esa totalidade, pero unha cantidade aproximada, pois poñamos 45.000 euros. De acordo? É dicir, se vai a compensar en parte coas axudas directas esta caída de precios. E, ademais, se pon en marcha toda esa política de desenvolvemento rural que, fundamentalmente, que non vai a ser únicamente modernización agraria, sino que vai a incluir tamén cuestións como diversificación e pluriactividade, de acordo? Para conseguir manter poboación no territorio e tamén que se incrementen as rentas das explotacións máis pequenas. Pero, olliño, porque isto é moi importante, a política de desenvolvemento rural lle pasa o mismo que a política de cohesión. É unha política cofinanciada. É dicir, toda a política do primeiro pilar, a política de precios e mercado, as axudas directas ás rentas, son unha política... Escoitadesme? Ahora sí. É unha política que non require que as administracións dos estados acheguen cartos públicos. É dicir, o 100% dos fondos que os agricultores e as agricultoras perciben por axudas directas son fondos europeos, dunha entidade que se chama FEAGA. Con FEADER, que é o fondo que financia o desenvolvemento rural, non acontece así. É dicir, por cada, dependendo das rexións, cada euro que vende Europa require unha porcentaxe de cofinanciación, un 20, un 25 ou un 60% de financiación adicional. Isto é moi importante, porque a capacidade de achegar financiación, e máis nos tempos nos que estamos agora mesmo, non vai a ser igual para todas as rexións de Europa. Entón, resumindo, que é o que vai a traer as reformas? Que consecuencias van a traer estas reformas? Bueno, pois, primeiro, na medida
en que as axudas directas, a cuantidade que os agricultores e as agricultoras van a cobrar por axudas directas se continúa ligando ao volumen de produción, o que vamos é a conxelar esa estrutura das explotacións que xa estaba ben marcada. En que anos se integrou Galiza e o Estado español na Unión Europea? No 86. Cando vos dixen que empezaron os recortes? Entón, estamos nas mesmas condicións para poder enfrentar este novo panorama? Quer dizer, houve áreas en Europa que se estuveron beneficiando durante 2 décadas dunha política de precios altos, que puderon facer o seu proceso de modernización dun xeito moito máis acompañado, cousa que nós non disfrutamos, nos integramos no momento en que empezaran os recortes, no momento de que ano as cuotas, o mecanismo de cuotas en leite, por exemplo, do ano 84, nós nos integramos no 86, no proceso de negociación da Unión Europea, de España coa Unión Europea, non se negociou un adiamento na aplicación das cuotas, sino que o que se negociou foi conxelar, ou sea, aceptar unha cuota para Galicia que basicamente o que facía era conxelar a estrutura productiva que tiñamos no ano 1986. Por exemplo, poderíamos falar máis cousas sobre esta cuestión. Despois, outro problema que teñen, porque se fala de política de diversificación, pero é que a estrutura, desto non aportei ningún dato, pero é obvio que a estrutura económica das distintas rexións rurais que compoñen Europa non é a mesma. Aquí un dos problemas que temos é que nas áreas rurais galegas temos unha hipertrofia tanto do sector secundario e do sector terciario, é dicir, estes sectores non teñen capacidade para xenerar emprego e renta en cantidade suficiente como para compensar a perda de empregos agrarios. E, en terceiro lugar, a cuestión da cofinanciación, é dicir, a capacidade que vai a ter o Estado español e a Comunidade Autónoma Galega para cofinanciar as políticas de desenvolvemento rural, nas que, por certo, se incluye, cuestión que para min é absurda, dentro da política de desenvolvemento rural en este período, un mecanismo, un mecanismo de estabilización de precios, nos vamos a ter a mesma capacidade de financiar ese mecanismo de estabilización de precios que vai a ter Alemania? Eu creo que a resposta é bastante obvia. E, insisto, os nosos agricultores van a ter que competir en un mercado único cos agricultores de calquer lander alemán ou de calquer rexión europea. Remato con este gráfico que eu creo que é moi coñecido. É o reparto deste tipo de axudas directas, dos pagos directos, entre propietarios. Entón, non fagades caso ás dúas gráficas que hai. A que está punteada se refire á Unión Europea 12, é dicir, a estes países que se integraron no ano 2006 do centro e este de Europa, e o trazo continuo se refire a Europa 15, é dicir, ao resto de países nos que estamos nós. Tampouco hai grandes diferencias, pero fixádevos, no eixo vertical o que tedes é a porcentaxe de beneficiarios, e no eixo horizontal, a porcentaxe de axudas, de pagos. E no eixo horizontal o que tedes é o número de, isto que é un mecanismo destes de como en 50 segundos. Bueno, remato. Onte non pasou. O sea, que me tedes manía. Vale. Bueno, está claro que la fama me precede. Bueno, pois o que estaba dicindo. Abaixo, horizontalmente, tedes os beneficiarios. Pois fixádevos, é que o 80% dos beneficiarios se reparten o 20% da renta, dos pagos, e o 20% dos beneficiarios concentran o 80% dos pagos directos. Por qué? Porque van vinculados aos volúmenes de produción e ahora mismo a terra, porque ademais na reforma na que estamos vai haber un pago por hectárea. Vale? Non sei se máis ou menos entendedes o que quero decir. Básicamente, vos incluín aí algunha cuestión sobre o novo marco, de que despois, se queredes, falamos sobre eso, no que, insisto, todo o que é regulación de mercados pasa a historia, e basicamente o primeiro pilar queda reducido aos pagos directos, e finalizo facendo un par de cuestións sobre como queda Galiza en este novo cuadro.
É dicir, ou estamos no mismo caso que falábamos antes para o sector lácteo e ano 86. O que estamos facendo, o que significa isto é unha conxelación do reparto. E, ademais, hasta ahora estuve falando de PAC e contando os problemas que ten a PAC. Pero é que a PAC é unha parte do problema, porque a PAC tamén, digamos que esta política comunitaria lle ofrece unha marxen bastante amplia desde fai, polo menos durante os últimos 20 anos, a hora de que cada Estado aplique do xeito que lle sexa máis convinte. Non sei se entendedes o que quero decir. É que hai unha parte desto que vos estou contando que vai a depender de como queira aplicalo cada Estado. Entón, o Estado español, con esos fondos que vai a recibir tanto para o primeiro pilar e o segundo pilar, pode decidir repartilos con criterios de cohesión ou con criterios de volúmenes de produción ou de emprego agrario, ou pode continuar facendo o que lle ven pasando a Galiza desde a integración, que sexamos discriminados no reparto das axudas. É dicir, se vincularan as axudas non únicamente á superficie, sino a outra cuestión, como por exemplo o emprego agrario, nos tocaría un reparto nas axudas que prácticamente duplicaría o volumen de fondos que percibimos. Se se fixera por criterios productivos, por volúmenes de produción, entón prácticamente se multiplicaría por 3. Obviamente, este estupendo candidato que ten o PP ás eleccións europeas decidiu que o reparto se vai a facer por criterios históricos, é dicir, consolidando esa situación na que levamos inmersos xa hai bastantes anos. E, bueno, remato aquí e quedo a vosa disposición para o que queirades preguntarme.